Este venres 31 de xullo chega a segunda data da segunda edición do OUGEA. Nacía como un festival que iba a ir movéndose por a provincia de Ourense en diferentes localizacións, cada ano cambiando, tendo sempre unha fixa que é a cidade, pero logo ila movendo por toda a provincia, porque esa é a idea coa que naceu o OUGEA e así o estamos facendo, e esta vez a escollida é a Vila do Carballiño, que creemos unha vila que no Brao se enche de visitantes e creemos que é un punto moi importante dentro da provincia de Ourense que deberíamos destacar e axudar pois co OUGEA a poñer en valor outra zona da provincia de Ourense da maneira que sabemos como organización que organizando eventos que teñen singularidade como, bueno, pues, a parte do rock que había, digamos, de canalización de toda a idea OUGEA, pues, coa gastronomía dos cociñeros de Cociña Ourense que se poda degustar como nas outras datas, como xa pasou en Expo Ourense o 6 de xuño, e co rock como fío conductor, pues, con un grupo como é Burning que non necesita ningún tipo de presentación. O concerto de Burning forma parte do programa das Festas do Pulpo. Ben acompañado tamén de unha oferta culinaria que é moi importante dentro de cociñeros da provincia de Ourense que van disfrutar. Todo xunto, pois intentamos que fora unha actividade gratuita, importante, que poda vir todo o mundo neste entorno da Veracruz, que aquí cabe moita xente e toda a xente ven e vai ser benvida. O escenario non podía ser mellor, a Praza da Veracruz. O noso templo da Veracruz, que cada visitante que ven a Carballiño non di se é un templo, di se é verdadeiramente unha catedral, polo arquitecto Palacios, bueno, un entorno que mellor se pode prestar para elo. Para a Diputación de Ourense pois é unha demostración máis pois da súa aposta pola cultura e por descentralizar a cultura non só da cidade de Ourense, pois sino levala a lugares máis emblemáticos do noso patrimonio cultural. A cita está enmarcada tamén dentro dos concertos do Xacobeo. Ao final isto é máis que música, e tamén gastronomía, chegar a todas partes, intentar que chegar a todos os públicos, é algo que tamén buscamos no Xacobeo, que non todo se concentre en un sitio, senón intentar cubrir todo o territorio o máis espallado posible, unha oferta diversa, unha oferta amplia, plural, levar esa cultura a todas partes, que además é moito máis que cultura, porque tamén ten un retorno importantísimo, tanto os festivais como as exposicións, a música, no ámbito económico, na xeración de emprego e na proxección de Galicia. Ao final estamos hoxe poñendo a Carballiño no primeiro nivel.